A Consellería de Sanidade situou hoxe a Vilanova no nivel máximo de restricións sanitarias. O Sergas toma a decisión tras os últimos dous positivos que rexistrou a vila, situándose nos 37 casos activos. Este nivel de restricións implica o peche da hostelería e o peche perimetral. Non se poderá entrar nin saír de Vilanova sen causa xustificada. O alcalde sinala que se chegou a esta situación pola relaxación no respeto das medidas. ¿Qué está pasando? Pois está pasando que no se están cumpliendo las normas. Yo siento decirlo, pero es así. Hay gente que no está cumpliendo lo de llevar la mascarilla, aislarse. Hay una relajación que es comprensible por el cansancio que hay, porque estamos todos ya hasta las narices. Llevamos año y medio aquí, pero bueno, yo llevo diciendo un tiempo que hay que aguantar mientras vienen las vacunas. Segundo o alcalde, a maioría dos casos estanse dando entre a xente máis moza, que presenta casos asintomáticos. La gente más joven no tiene síntomas y no se da cuenta. Entonces, claro, la cosa que hay que decir es, bueno, pues claro, no tienen culpa porque no se dan cuenta. Efectivamente, no tenemos síntomas y no lo sabemos, pero debemos actuar todos, entonces, como si pudiésemos todos contagiar. O alcalde pide á veciñanza que extreme as precaucións porque aínda que a maioría son asintomáticos, a expansión do virus pode custar vidas. Partamos de la idea de que todos estamos o podemos estar contagiados sin síntomas. ¿Por qué? Si no fuese, a ver, si no fuese que los que no tenemos síntomas no somos todos y le puede costar la vida a alguien, pues oye, pues si estamos todos sin síntomas tampoco pasaba nada, ¿no? Pero es que sí pasa y podemos enterrar gente. Entonces. Gonzalo Durán tamén pediu á súa poboación que non se confíe, que aínda que as vacinas avanzan a bo ritmo, a incidencia acumulada continúa sendo moi alta, o que pode provocar que se manteñan as restricións durante o verán coas consecuencias que iso tería pros veciños e a economía.